É que só o nacionalismo galego, só o Bloque Nacionalista Galego é a forza política que en Galiza se está a poñer a esta guerra de forma clara e de forma rotunda, organizando movilizacións como as que se convocaron o pasado xoves nas 7 cidades galegas e en 2 vilas máis do país, e tamén organizando a través da súa organización xuvenil encontros como estes, no que queremos trasladarlle ao conxunto das mozas e dos mozos galegos cales son as razóns que fundamentan un non a esta guerra en Libia. Eu vos vou a contar algunhas cuestións, seguramente non todo, porque é imposible. Se nos poñemos a falar desta cuestión, bueno, podíamos tirarnos aquí aproximadamente varias horas. O primeiro que vos quero decir é que o Bloque Nacionalista Galego, de entrada, xa para fixar, por si non me dá tempo ao final, estamos en contra, absolutamente en contra desta guerra, non? Polo demais, tamén vos quero decir que a mí sería das persoas que me gustaría creer, eu vos lo digo que estaría encantado de creer que os exércitos son ONGs, estaría encantado de creer que o imperialismo, bueno, pois é algo que pertence ao pasado, e hasta estaría encantado de creer que Sarkozy polo povo dá todo, non? Quero dicir, estaría absolutamente encantado, non? Digo isto porque sería máis cómodo para todos, viviríamos tranquilos e ao mesmo tempo, pois, en fin. Tamén vos quero dicir outra cousa. Aquí non falamos de Gaddafi, eu non vou a falar de Gaddafi. Eu son dos que teño, digo, xuventude acumulada. Cando foi o golpe dos coroneles que decía Santi, Gaddafi facía furor, e permitidme que vos lo diga, especialmente entre rapazas, era guapísimo, guapísimo. Eu daquelas tive unha ocasión de ler el famoso libro verde de Gaddafi, non? Bueno, que queredes que vos diga? Non che me convenceu nada. Se non me convenceu daquelas, pois a estas alturas que queres que che diga? Por lo tanto, aquí non falo de Gaddafi. Aquí estamos falando de guerra, falamos de Libia. Tamén de decirvos de como se usan e desusan as cousas. Algo depois falarei, non? Pero un pode atoparse Bin Ladens e talibáns que son armados, entrenados e usados, en fin, até os dentes, hasta o último extremo, para cando se trataba de combatir a Unión Soviética en Afganistán e se convirten no demo. O mismo Saddam Hussein que foi usado para atacar Irak, o Irán, mellor dito, nunha determinada guerra, é demonizado, en fin, o día seguinte. E Gaddafi, que era recibido hasta onte mesmo con todo, en fin, con todo, en fin, cariño, amor, etcétera, hoxe se convertiu nun ditador sanguinario. As potencias sempre teñen, como decía Kissinger, un dito que di, son unos fillos de puta, pero importantes si son os nosos, non? É dicir, se se trata dos nosos fillos de puta. Digo isto porque non invento. Isto é algo que se utilizou constantemente. Kissinger o expresaba. Por lo tanto, eu non falo de Gaddafi. Eu incluso podo admitir que haya xente que de boa fe pense que en este momento hai unha intervención militar ali, que se tiran tomanjaos a diestro e siniestro porque se vai a salvar vidas humanas, porque se trata de evitar a morte de civiles, porque ao final, en fin, é unha guerra humanitaria, non? Hasta o podo entender porque, francamente, pois, a información que recibe a maioría da población, pois un pode entender que moita xente até o crea, non? Non podo entender, e xa o deixo sentado, a posición dos grupos políticos. Esa sí que non a podo entender. Polo demais, claro, por que podo entender da boa fe? Porque a verdade fabrícase, non? A verdade se fabrica, é dicir, a verdade, os monstruos, se fabrica ca información, non? É tan bello como o mundo, casi, non? Pero vos sodes máis novos que a min, seguramente, e eu máis novos que o que vos vou a contar, non? Pero cando foi a Guerra de Cuba, fixadevos que cousa, eso vos sonará algo, a Guerra de Cuba. A Guerra de Cuba se fai como fundimento dun acorazao que se chamaba Maine. E os norteamericanos culpabilizan os españois para iniciar a guerra. Podemos falar de como o Reichstag o queiman os nazis e acusan os comunistas. Vamos vou a falar das bombas de Bolonia, do que queirades. Ao largo da historia, as verdades se fabrican. Hoxe tampouco vos vou a falar das películas de indios e vaqueiros, porque algunhas nas reposicións ora baratas podedelas ver, non? Pero en esencia eran como se fabricaba a verdade.
no sentido de que os bos eran os blancos e pacíficos que iban por ali, os malos os indios, verdad? E todos queríamos que viñera o 7º de Cavalería a masacrar aqueles indios, ¿no? Porque eran unos sanguinarios asesinos, ¿no? Logo resultou que quen tiña razón de estar onde estaba tranquilamente co búfalo, pois eran os pobres indios, a fábrica da verdade, ¿no? E polo tanto, eso é o que condiciona moitas veces pois a que pode pensar a xente, non? Por lo tanto, en esencia, que sabemos de Libia, non? Bueno, gracias ao profesor Santiago Jiménez eu hoxe sei algo máis, non? Sei algo máis. Que sabemos dos chamados rebeldes? Bueno, por certo, él apuntaba unha cuestión curiosa, efectivamente, aí se crea unha monarquía no seu día, un tal Idris, un rei Idris, que efectivamente se inventa en ese momento. E non deixa de ser curioso que os rebeldes, que eu non, Dios mío, non vou a duvidar da súa, verdad, en fin, vontade de democracia, en fin, de liberdade, adoptan a bandeira, a bella bandeira do rei Idris, non? Digo por si sirve de algo, deixa de ser curioso, non? Bueno, pois esa verdade se fabrica, non? E se fabrica de tal maneira que nós podemos encontrarnos a un Mohamed, se chama Mohamed o de Marrocos, ora? Sí, Mohamed, antes era Hassan. Podemos encontrar a Mohamed, que é un rei con tendencias reformadoras, eso se nos contará. Podemos encontrar unha opinión sobre Israel acerca de que é a única democracia que existe en Oriente Medio, cousas polo estilo. Ben, como eso temos que saber que se fabrica, temos que facer un esforzo por intentar, hombre, lendo entre líneas, analizando por nós mesmos, crear o noso propio pensamento, porque senón o único que faremos será facer seguimento do que nos din que fagamos. Quero decir, e comentaba con Santi na entrada, eu estou absolutamente en desacordo coa actuación de Israel, xenocida, por certo, estes días sigue bombardeando Gaza, absolutamente en desacordo. E defendo absolutamente o dereito do Estado palestino a ser independente e dos palestinos, naturalmente, a seu propio destino. Pero nunca pedín que ningunha potencia occidental bombardeara Israel. Nunca. E o mismo podo pensar de que os saharauis teñen dereito a súa independencia, a ter a súa patria, e a min e ao bloque nacionalista galego yo iríades nunca pedir unha intervención militar en Marrocos para impoñer a liberdade de non se sabe que. Coherencia de pensamento e o mesmo raseiro para todos. E hai tamén quen di, bueno, pero que se non se bombardea, que? Bueno, pois mire usted, se esa comunidade internacional fora de verdade, unha comunidade internacional democrática, xusta, por certo, se a ONU fora algo máis que o seu Consello de Seguridade, que al fin e al cabo son sempre unha minoría, etc. E se de verdad apostara claramente polo mesmo raseiro de democracia, xusticia social, dereito de autodeterminación e independencia nacional para todos, como non vai a ter armas esa comunidade internacional, postos en esos derroteros que son é tanto como creer nos paxaros preñados, non? Pero postos en esa tesitura a ter armas para poder resolver os conflitos pacíficamente. É dicir, que a mí alguén me podrá decir que se as potencias do mundo e non potencias actuaran nunha dirección desde o punto de vista diplomático, económico e do que fora menester, Marrocos non acaba dando a independencia ao Sáhara. Pois se alguén me di eso, entón pechamos el tenderete, porque entón sí que as cousas non vale para nada, sí que pode. E o mismo sucedería sobre Israel e Palestina se Israel non estuvera sistemáticamente apoiado porque manda de verdade no mundo, que non deixa de ser Estados Unidos. Digo por isto porque se están dicindo cantidad de trapalladas para xustificar posicións frente a guerras de Libia que non se sustentan en nada real máis que en ceder posicións ideolóxicas e acabar dicindo que moi ben, que teñen razón estos que mandan. Digo vos isto porque cando Nelson Mandela estaba no cárcere, e moitos anos no cárcere, peleándose con un réximen como do apartheid, nada menos, que do apartheid. Home, eu non coñezo todas as declaracións de Nelson Mandela, pero estou seguro que nunca pediu que se bombardeara Sudáfrica. E cando se está falando da República Española e se din las trapalladas que se están dicindo por aí, non, o problema é que no Estado español e na República claro que hubo unha sublevación e claro que hubo unha intervención militar estranxeira
capitaneada por Italia e por Alemania, que son os que bombardea, por certo, Alemania a Legión Cóndor Guernica. E a República o que pide o fin da política de non intervención, que significaba ni máis ni menos que as chamadas potencias occidentais non permitían o paso de armas, non permitían o paso de apoio á República. Pero conozco poucos, desde logo, Santiago me desmentirá que profi, eu non, poucos chamados dos republicanos españoles a ninguna intervención militar estranxeira, que a mí me sone, pero bueno, eso me sona menos. Pero en 40 anos de ditadura aquí, algunos peleamos ca ditadura, eu nunca pedín que nos viñeran a liberar, non se sabe quen. Digo isto porque se din cantidad de tonterías para intentar xustificar unha posición de claudicación ideolóxica frente ao que son en este momento os amos e, polo tanto, esos que aceptan que esos amos teñen razón, non? A ONU e a comunidade internacional, vos volvo a decir, a ONU basicamente o Consello de Seguridade. En este caso, como sabedes, hubo unha resolución do Consello de Seguridade que nada menos contou ca abstención de 5 estados, tamén comentábamos na entrada, tan pouco importantes como Brasil, Rusia, China, India ou Alemania. Bagatelas. Polo demais, o resto da ONU non abriu o pico, non? Bueno, en calquer caso, como sabedes, aí sempre hai un núcleo duro que é Estados Unidos, con Gran Bretaña sempre pegado como sea, e logo cambian as alianzas en función do interés de tal ou cual estado aquí ou alá, e iso que as fai, iso que se dan chamar variables, non? Francia estaba contra a guerra de Irak, agora encabeza esta, bueno, o núcleo duro sempre son os mesmos, e as resolucións pois teñen a importancia que teñen, porque vos sabedes que tamén hai un debate tamén extraordinario, decíamos antes porque en un tempo al ano 2003 non sei se era, había miles e agora non, e todos se sustentan aquilo de que agora hai resolución, non? Bueno, o que vos quero decir é que haxa resolución ou non da ONU, e o digo así, para este tipo de estados actuantes, para as potencias coloniais imperialistas, elles absolutamente indiferente. Si hai, ben, e si non hai, tamén. Nas 4 últimas guerras así coñecidas, no caso de Irak e no caso de Yugoslavia, non había resolución da ONU, bombardearon exactamente igual. No caso de Afganistán e ora Libia, si hai, e bombardean tamén exactamente o mesmo. Quero dicir con isto que vos podedes ver como se pode vulnerar esa chamada legalidade internacional e eso non ten ninguna consecuencia. Os mesmos siguen facendo o mesmo que lle ven en gana. Polo tanto, esa é unha cuestión tamén que, bueno, se pode plantexar nos debates, xa digo, para aceptar o que din as potencias dominantes como dunha gran importancia na práctica, non ten ninguna. E depois está a necesidade de cumplir as resolucións. Bueno, as resolucións da ONU se cumplen ou non, a según, non? As que lle afecten a Israel, por exemplo, non se cumplen, e Santas Pascuas, non? Todo dito na ONU sobre a descolonización do Sáhara non se cumple e aquí non pasa nada. Por lo tanto, esa afirmación de que as resolucións da ONU hai que cumplilas, hombre, pois a según os interese, non? Eso é así. Por lo demais, mirade, é creíble que estas potencias que están actuando en este momento en Libia o fagan por, en fin, impoñer, entre comillas, a democracia ou salvaguardar os dereitos humanos ou salvar vidas humanas. Bueno, calquera de vos pode creer o que lle veña en gana, non? Eu vos invito a pensar en algún acontecimento ben recente, un xa o citei, que era este de Israel estes días, pero fixadevos, estamos en este magnífico momento da sublevación dos povos árabes. Ao mesmo tempo que acontece isto de Libia, en Bahrein, bueno, aquele é un pobo de outras características, claro, é menos pobo, o de Bahrein é outra cousa. Entran tropas, machacan a revolta popular, manteñen o rei, exactamente ao mesmo tempo. Digo, por si isto fai creíble que estos estén actuando por esos motivos. Eu xa non vou a entrar en aquelo de vidas e vidas, non? Porque, como vos dades conta, Gaddafi, que é o malo oficial, bombardea civiles, non? Bombardea civiles. Es que se leva bombardeando civiles un mes, creo, mes e medio, non había que dar un civil xa a estas alturas. Bueno, bombardea civiles, non? Os chamados rebeldes, esos non bombardean civiles, esos
danlle en cada un dos con cada unha das balas e dos misiles danlle xusto a un militar. Eso é exactamente. Bueno, os toman house, bueno, esos non fallan ni que se maten, e ademais hai algún civil desto de los toman house, tranquilos, xa nos explica a televisión que son muertos que pon allí Gaddafi, en fin, para fastidiarnos, porque en realidad non hai mortos civis. Bueno, xa hai tempo que hai mortos civis e efectos colaterais, como sabedes, non? Si bombardeaba, os casos de Saddam Hussein foi moi notorio, porque os mortos de Saddam eran mortos civis e os mortos del outro lado que provocaban os... Sí, seguía vendo Tom House, que curioso, non? Seguía vendo Tom House, eran efectos colaterais. Digo isto porque realmente eu non sei como se podrá acreditar en este tipo de cuestións. Hai tamén outro argumento que anda correndo por aí, non? Que decir, bueno, vale, non está moi claro, pero en calquer caso, home, a guerra é o mal menor e ademais, bueno, vai sendo hora de que en algún lugar se actúe. Moi ben, aceptemos que en outros moitos non se fai, pero vai sendo hora de que se fagan algún. Claro, o único problema que ten eso é que o se fagan algún o deciden as potencias imperialistas. Ese é o único problema que ten. Porque non é certo que eso vaya a ser aviso a navegantes a ninguén, ni nada polo estilo, ni vai a ter intervencións, xa non digo militares, digo políticas, económicas, etc., en outros lugares. Non é certo. E só pode acreditar en eso, pois eu non sei, eu de verdad, pois quen está entregado absolutamente ideolóxicamente por todos lados. Porque fixadevos, en este mismo momento, donde o Estado español reverdece os seus loureiros, no? De potencia militar, hai aqueles tempos en que ocupaban Marrocos, que bonito aquelo, cando tiñamos unha colonia, no? Que bonito. Bueno, pois en este mismo momento, vos fixadevos que aconteceu non hai tanto tema do Sáhara, os campamentos e o machaque. E a posición do goberno español foi que non podía decir, non pedir actuación, non emitir opinión, porque non tiña bastante información. Pero este aquí que outro día o señor Bono, pois hai 2 semanas, encabezou unha delegación para ir a ver o Obiang, demócrata de toda a vida. Demócrata de toda a vida. Bueno, andade con cuidado, porque ahora está revolto o tema de Siria. E non hai tanto. Trinidad Jiménez, hai creo que 7 ou 8 días estaba ali dicindo que aquelo iba moi ben, non? Digo porque, a ver se estos tamén van a ser gafes, que cada un que visitan, inmediatamente despois o convirten no contrario. Digo isto porque que o foran pensando. Por lo tanto, hai que ter moito valor para decir que, bueno, polo menos esta vez fagámolo, porque vai ben, e ademais que iso vai a servir de aviso a navegantes. A ningún navegante. E volvo a decir, ni siquiera o navegante de Bahrein, que está sucedendo en este mismo momento. Por lo tanto, todos son argumentos para acabar, dende logo, pois, aceptando absolutamente que, bueno, que o que dio o imperio está ben, e entón, pois, en fin, todo tipo de progres, etc., este tipo de cousas lavan a conciencia con tropecientos argumentos que de verdad son insostibles, non? Bueno, polo demais, por ir acabando e dar paso ao coloquio, porque senón non acabo, e vos lo digo que non acabo, pois algunhas cousas máis. No caso este da guerra a Libia ten tamén algunhas peculiaridades, no? Porque a decisión que estaba tomada polas potencias é que se os rebeldes avanzaban e ganaban, bueno, pois entonces nada había que facer. Eu vos invito a repasar as hemerotecas destes días, é moi curioso, no? Solamente toman unha decisión rápida, por certo, con rapidez inusitada. Non se fixo ni no caso de Irak ni en outros casos, que duraban os debates meses. Cando, digamos que as tropas de Gaddafi empezan a recuperar territorio. Entón aí toma unha decisión a toda velocidade. Polo demais, a resolución da ONU pois nos fala desa magnífica cousa que é como é a zona de exclusión aérea, non? Que xa non sabemos ben como vai, porque como é, destruída toda a aviación libia. Outro día creo que derribaron unha avioneta aí que quedaba por aí de vixiancia. Se sigue cascando e se sigue cascando, ni exclusión ni nada. É simplemente unha estrategia que consiste, bueno, eso non o digo eu, o di calquer militar destos que falan nas radios, ¿no? Que consiste en cascar, tomar parte por un dos bandos e, polo tanto, cascarlle unha parte, destruir o poder militar para que a outra gane. Non hai máis que eso. O sea, que vos fixadevos até onde están dispostos incluso a cumplir, digamos, as propias resolucións da ONU. Simplemente están tomando
parte por un dos bandos contendientes, porque ao final aí, se mire como se mire, hai unha guerra civil, como moi ben explicou, por moitos motivos, e seguramente outros, o profesor Jiménez, no? Polo tanto, esta é a cuestión. E eu por ir tamén acabando, pois, falar un pouco do goberno español, porque algo habrá que falar del, non? Bueno, o goberno español, que en este momento está o PSOE no goberno, bueno, está facendo fixo un viraxe, o fixo tanto en política económica, en política social, un viraxe, vamos a calificalo, bueno, hasta a dereita a unha velocidade tal que o PP se queda, en este momento, se vai quedando cada vez máis á esquerda, non? Vos fixadevos xa que aquelo de que Zapatero se reúne con los 50 o 60 grandes empresarios e a Rajoy le queda la pequena e mediana empresa. Este ritmo, vamos absolutamente, vamos a todo filispín. E tamén o fai en este tema, e entón o que fai é despois daquelas posicións de non levantarse ao paso da bandeira norteamericana no desfile das Forzas Armadas, despois daquelas cosiñas que fixemos con Irak, pois iniciar un cambio de posición que consiste en congraciarse basicamente cos americanos. E iso que explica el aumento de tropas en Afganistán, disimulada de asesores, o que ti queiras, e agora pois xa entrar naturalmente a tope nesta intervención, por certo, volvendo a xogar ese papel pois parecido a aquel de Perixel, ¿no? Es decir, aquello decía Trillo en aquel momento, nuestras tropas con el viento cortando la frente, en fin, tomaron Perixel, e cando salieron, dixen, señor ministro, en que lado lle daba esta vez o vento? Pero bueno, esta era outra cousa, ¿no? Es decir, sí, porque la outra vez, cando viñan de volta, daballe de cola, ¿no? Eso xa non era así. Bueno, por lo tanto, quero decir que a cousa é así, e simplemente eso que explica. Ahora vos vou a ler algúns parágrafos de algúns debates para que tamén vos situades a ver se vos sonan, non? Bueno, nós, polo tanto, sí que estamos pola democracia, pola xusticia social, pola independencia nacional e pola autodeterminación. Por certo, democracia, que tamén é outra das cousas que teríamos algún día que reflexionar, porque a ver, democracia será a libre decisión dos povos, non? A libre decisión dos povos, non a decisión de las potencias outra vez. Digo isto porque está saltando, e volverá a saltar Argelia, non? Argelia, non hai tanto tempo, hai uns cuantos anos, resulta que ganaron as eleccións unos malísimos islamistas, non? Este aquí que foron as eleccións e as ganaron. E todos estos demócratas apoyaron naturalmente o peche do réximen de Argelia, naturalmente vulnerando as liberdades democráticas que houbera que vulnerar. Unha pequena mirada ao mundo árabe, distinta quizá da que nos contan as televisións, para simplemente obxectivizar algunhas cousas, non? Efectivamente, estos que nos contan a verdade única, a iso que temos que pensar, son capaces de convencernos de calquer cousa. Pero se un lle bota un vistazo ao que está sucedendo en dous estados, dos máis noveados, que ahora desapareceron tamén os correspondentes, xa non hai correspondentes, non? Un é Exipto e outro Túnez. En Exipto, en este momento, manda exactamente o jefe das Forzas Armadas del ditador Mubarak. Exactamente ese. Acaban de facer unha reforma da Constitución, que é a Constitución de Mubarak e non outra, con uns toques que, por certo, foi votada en contra ou contou ca oposición dos chamados demócratas del mundo, incluído el Baradei. Terceiro, Mubarak creo que está de balneario, creo que está en Sharm el Sheikh. Xa chegan a rizar tanto rizo que el fiscal xeral de Egipto le prohibiu a súa saída del territorio patrio. Digo isto por obxectivar as cousas. Iso é o que hai. Por certo, as noticias desapareceron raudamente cando o actual poder exipcio está masacrando calquer intento de folga dos traballadores, etc., etc. Algún se vai enterando por esas cousiñas pequenas, no, que aparecen nas líneas pequenas. E en Túnez sigue mandando quen? Pois sigue mandando o exército, e sigue mandando o exército de Ben Ali, non outro exército, digo, porque non é outro. E, por certo, os mesmos que estaban no réximen de Ben Ali. Digo, para situarnos nestas cousas. Por certo, Ben Ali, pois creo que tamén está cómodamente instalado, pois non sei, esta vez sí que non o sei, sin un balneario saudí ou en uno por el estilo. Situémonos, polo tanto, en esas cousas. E unha última
referencia a como efectivamente un pode pois utilizar os criterios e sobre todo para aqueles que en un momento dado defenderon o non a guerra en Irak e agora defenden o sí a guerra en Libia. Eu vos vou a citar, este é o diario de sesións do Congreso, non estou inventando nada, do 5 de febreiro do 2003, e interviña o señor Rodríguez Zapatero, non? E decía o señor Rodríguez Zapatero: onde queda, señor Aznar, o noso perfil internacional, a nosa opinión propia, a nosa voz para sumar esforzos de cooperación e eixos de diálogo en tantas partes do mundo? E decía: pídolle que se opoña no Consello de Seguridade das Nacións Unidas á guerra. Se non hai resolución, vostede non pode apoiar a guerra. E se hai unha nova resolución que, en lugar de prolongar as inspeccións no tempo que sea preciso, abre as portas a un conflito bélico, vostede debe opoñerse. Polo tanto, o señor Rodríguez Zapatero decía que con ou sin resolución das Nacións Unidas non há guerra en Irak. Polo tanto, que me explique ahora por que en este caso sí a Libia. Non vos quero contar que concluía a intervención dicindo o seguinte: o patriotismo é dignidade. Nada hai máis antipatriota que a sumisión. Se isto non vos chegara sobre as certezas e as invencións, isto vos lo digo despois do seguinte. Isto era unha contestación do goberno de Aznar sobre o que realmente pasaba en Irak. Aquí está escrito. Nos decían o seguinte: armas de destrucción masiva, e agora fixadevos que entramos no detalle, nada de tonterías, biolóxicas como antras, a toxina do botulismo e a viruela, químicas, gas mostaza, gas sarín, ciclosarín e nervioso. Estamos desconocendo o actual programa nuclear iraquí, pero podría concluirse a moi corto plazo, e dende logo se fai ademais referencia ás extremadamente graves, sistemáticas e xeralizadas violacións dos dereitos humanos polo réxime iraquí e a súa complacencia co terrorismo internacional. E isto me permitirá enganchar con dúas cuestións. Unha é unha comisión de exteriores no Congreso de 17 de decembro de 2002. A invasión de Irak foi aproximadamente en marzo por aí do 2003. Esta comparecencia, este debate no Congreso era unha proposta do Bloque Nacionalista Galego opoñéndose á intervención militar en Irak. Esa proposta contou exactamente con un voto a favor, en contra 15 e abstención 6. Entre eles o Partido Socialista e Converxencia e Unión. O único voto a favor en esa comisión a esa altura contra a guerra de Irak éramos nós. E digo isto, e o anterior que vos dixen, polo seguinte: intervención do señor Caldera, portavoz del Grupo Socialista, e dice: non nos cabe a menor dúbida sobre a natureza do réximen de Saddam Hussein, unha tiranía, señorías, onte e hoxe. Tamén, por certo, o 22 de xuño do 98, data na que o viceprimeiro ministro iraquí Tarek Aziz foi recibido na Moncloa. A ver se vos vai sonando. Supoño que tamén entón consideraría o señor Aznar, o presidente do goberno, que Saddam Hussein era similar a Hitler. Ou descubriu agora cando se lo explicou el señor Bush. Vai vos sonando. Non falábamos da tiranía de Saddam Hussein ni do seu réximen, e falábamos da mesma hipocresía, onte recibido nos palacios, hoxe convertido en demo, non? Bueno, por todo elo, sigue el señor Caldera, a situación de Irak e a natureza do seu réximen non avalan unha guerra inxusta, desproporcionada, que pagaría a inocente población civil iraquí. Moralmente inaceptable, políticamente tamén. Vai vos sonando a actualidade? Bien. Xa non vos vou a contar moitas máis cousas que a seguinte, porque esta me emociona.
Di o señor Caldera, portavoz parlamentar del PSOE no ano 93. É unha postura xusta de acordo cos principios que inspiran a Carta de Nacións Unidas e de acordo con algúns principios máis antigos todavía, principios que alumeou xa Immanuel Kant en 1795 cando decía que ningún país debe inxerirse coa forza na Constitución ou no goberno de outro país. Claro que Kant pertenecía á bella Europa, pero que hermosa, que fermosa bella Europa chea de valores, que fermosa. Así concluía, dende logo, o señor Caldera no 2003, e así concluyo eu. Que fermoso é ter valores e ter a vontade e a decisión de mantelos. Nada máis e moitas gracias. Unha dimensión internacional ou de carácter internacional que determina que o conflito de Libia seña de todos os conflitos que se teñan producido nestes últimos tempos no mundo árabe o único que teña, ao que se lle teña dado unha solución ben particular. Ben particular. En algúns casos se optou por un certo pragmatismo, o caso de Túnez ou o caso de Egipto, os seus veciños, por un certo pragmatismo de decir vamos a unha solución pactada ou negociada utilizando, digamos, o exército como forza mediadora, como elemento mediador do proceso. Non sabemos a onde vai o proceso, pero temos certas esperanzas de que ao longo do tempo, digamos, o proceso se poda reconducir en función dos nosos intereses. En outros casos se propiciou, se recomendou a determinados países, mire usted, que casualidade, case que todas monarquías en ese sentido, que tiveran un acercamento aos intereses da poboación, plantexando promesa de cambios e reformas que de algún modo vaciaran o contido das revoltas en canto tal. En outros casos, como estaban ali xa no Golfo e ademais eran países máis ou menos pequenos, pois se deixou que se practicara represión pura, simple e fiera por parte dos exércitos e demais sin que ninguén se escandalizara para nada, porque ao fin e ao cabo, bueno, que son 30 mortos en Adén ou que son 30 mortos en Yemen ou en Bahrein, pois o millor dende un punto de vista estadístico 30 mortos en Yemen son moitos máis que centos de mortos en Libia. Quer decir, dentro de unha pura estadística, ao fin e ao cabo as vidas humanas son vidas humanas en todos os casos. Bueno, pois nesas circunstancias, digamos, a Libia se lle decidiu dar un tratamento especial e entonces se veu a posibilidade de que, vehiculando a existencia desas debilidades internas por parte do Estado e por parte da sociedade de Libia, entón crear unha situación que favorecera unha salida que queimara, digamos, o poder ou a presencia no poder de Gaddafi, en canto tal, e que reforzara, digamos, os intereses occidentais nesta zona. E iso é o que realmente dá lugar a toda esa teatro, a todo ese teatro, porque é un teatro absoluto, no que se escenifica unha reunión das Nacións Unidas para decidir que vamos a intervir de maneira non lesiva e en favor da paz dentro do mundo libio, etcétera, etcétera, para practicar pura e simplemente, digamos, en ese sentido, unha guerra limitada, o que se di agora os intereses dunha guerra limitada, unha guerra limpa, se é que as guerras poden ser limpas en canto tales, que seña realmente unha intervención decisiva en función dos intereses non dos libios, sino dos intereses alleos. Quer dizer, estou convencido de que os occidentais non lles preocupan nin o máis mínimo os intereses dos rebeldes. Os rebeldes son, digamos, a xustificación para que os occidentais consigan os seus propios logros. E os seus propios logros son, basicamente, asegurar
un control político e, sobre todo, un control de recursos dun petróleo libio que é esencialmente de consumo dos países da Unión Europea. O sea, é decisivo para algúns países da Unión Europea. Para esa Francia que quere liderar o conflito, entre outras cousas, porque máis do 50% do petróleo que consume Francia e Libia. Así son as historias, ou así é a historia, e así se repiten determinados procesos ao longo da historia, e se repetirán sempre na medida en que as sociedades non señamos capaces de asumir o decir xa está ben do teatro. Xa non estamos dispostos a aguantar máis o voso teatro. Si somos capaces, en ese sentido, de poñer en evidencia, digamos, as contradicións e os intereses profundos que se moven detrás destos procesos e que fan a Libia un intérprete, un protagonista non desexado da historia.